Bueno, pois moi bons días a todas e a todos. Acompáñame Marilar Alexandre, que é membro do xurado dos premios da SELIC 2021, que este ano acaban xa a súa cuarta edición. Físicamente está aquí Manuel Antonio Piñeiro Fernández, que é o Accésit, por unha obra da que falaremos máis adiante, e telemáticamente está o primeiro premio que corresponde. Reuniuse o pasado día 1 de decembro e acordaron conceder por maioría o premio SELIC á obra presentada co lema Como agullas finas cravadas no pescozo, de María Caíña Hurtado, e o Accésit nesta edición foi para Os acios tardegos, obra presentada por Manuel Antonio Piñeiro Fernández. Moitísimos parabéns aos dous. Segundo se reflicte a acta, que despois lerá Marilar, no caso da obra Como agullas finas cravadas no pescozo, o xurado valorou a violencia dramatúrxica na construción do argumento, logrando que funcione de forma suxestiva a superposición de dúas dimensións temporais e a alusión metateatral. Ademais, di a acta, a obra, de feitura fondamente escenificable, trata con sutileza e moita intelixencia o tema da violencia contra as mulleres e as difíciles relacións familiares. E en canto aos acios tardíos, do que despois falará tamén Manuel Antonio, combina a historia da elaboración dun códice miniado da Compostela do século XVI coa dun investigador da época actual seducido pola idea de transformar o obxecto dos seus estudos nunha novela. Unha combinación que valora o xurado e que está enriquecida polo contexto no que se desenvolve, que é o traslato dos restos do apóstolo. Como sabedes, o primeiro premio está dotado con 6.000 euros e o Accésit con 1.500. Nesta edición, ademais de Marilar, estivo formado por José Ignacio Chao Castro, por Inma López Silva, por Olalla Cociña Lozano e Francisco Xavier Senín Fernández, actuando como secretario con voz pero sen voto o técnico municipal de Acción Cultural, Xesús Amado. E sen máis, eu cedolle a palabra a Marilar para que ela, como representante do xurado, nos fale desta edición. Ben, pois, bo día, e é un placer compartir esta mesa a distancia con María Caíña, que eu teño que dicir que a coñezo como persoa que escribe nos medios. Compartimos aí nos diario algunhas columnas. Non sei se me confundo, mas eu e outra xente do xurado, ao saber o nome, non fomos capaces de localizar outras obras de teatro e entón realmente hai moito que valorar nesta obra, que parece unha primeira obra, a calidade que ten dramatúrxica. Entón, ademais da publicación, que ás veces non é doada, pero para o teatro moito máis, comentábamoslo con Antonio antes, pois eu realmente espero que sexa representada. Teño moitas ganas de ver. Non sei se o de Como agullas finas é o lema, se hai outro título, en fin, María nos dirá despois, mas, en fin, dado que neste caso o premio admite orixinais de todos os xéneros, pois digamos que no xurado todo o mundo estaba feliz de poder ter como primeiro premio unha obra teatral. Xa algo do que dixemos da forma en que se trata a violencia contra as mulleres e as relacións familiares xa o comentou Mercedes. En canto ao Accésit, os acios tardegos, tampouco sei, xa o dirá Antonio, si este é o nome final, pois de Antonio Piñeiro,
Pois é unha historia... A ver, xa sabedes que todo das ELIC son historias de Santiago, mais esta eu teño que decir que aprendín cousas que eu descoñecía. Despois fun documentarme como, por exemplo, a importancia que tiña en Santiago de Compostela a impresión, é dicir, as imprentas e a importancia que tiña todo eso nos séculos XV e XVI. Eu debo recoñecer que non o sabía, pero xa se ve que el documentouse de modo impresionante. Entón, aí hai unha historia de elaboración dun códice miniado. Estas cousas sempre sabedes que teñen moito interese, mais aí está tecido cunha historia actual de unha persoa que é un investigador e entón transforma iso en novela. Non sei se isto é autobiográfico, mas eu creo que toda a xente que andamos remexendo en papéis e documentos pásanos, a mí polo menos pásame tamén, pois aquí hai unha historia e entón o pano de fondo pois é o traslado dos restos do apóstolo. Cousas sobre, como sabedes tamén, pois hai moito escrito e haberá moito máis, en tanto non nos deixan facer as probas de carbono 14 os iños eses que están na catedral, pero xa sabedes como son os bispos. Ben, entón, pois, nada máis, foi un placer, realmente o nivel era moi bo, é moi difícil, o sea, este xurado é os máis difíciles que eu creo que compartíamos todos, o haber teatro, poesía, narrativa e ensayo. En este caso, había obras dos catro xéneros. Entón, pois, parabéns a María, bueno, eu chamo Antonio porque sempre é como asina, xa sei que é Manuel Antonio. E máis nada. Bueno, antes de pasarlle a palabra aos premiados, nada, agradecer o enorme valor dun xurado de moita calidade, porque todas as que formades parte do mesmo pois enriquecen moitísimo, lle dan moitísimo valor a este premio. Como moi ben decía antes Marilar, o xeto dos premios da SEDIC é enriquecer ao final o patrimonio literario de Compostela, non? Porque está todo centrado en torno a nosa cidade, non? E iso é o gran valor que ten este premio. E sin máis, pois paso ya a palabra, empezamos por Antonio, para que nos conte, pois eso, esa historia que... Hola, bo día. Bueno, eu realmente... claro, como non sabía en calidade de que estaba convidado, agora estou aquí, claro, pero mas non traía nada preparado, pero bueno, empezaría dicindo que do que sí que temos que congratularnos moito, é de ver outra volta unha concesión dun premio como o de María, porque é de teatro. Creo que hai aí Santiago sempre está nesa plaque do interese cultural que en Galicia debemos de querer e queremos, non? Pero o teatro, digamos que non ten tantas iniciativas deste tipo. Agora sí, o feito de que gañase por segunda vez unha obra teatral, creo, non? Que foi... pois debe congratularnos a todo. Eu estou moi contento de acompañala neste premio. Insisto, o feito de que sexa unha obra teatral pois danos especial satisfacción, non? E despois, nada, eu creo que xa fixeron máis ou menos un resumo bastante axeitado. Simplemente, pois, recalcaría o eu, porque non sei se depois tendes algo que preguntar a min ou a elas. Aí sí que poderíamos engadir algo máis, pero, bueno, a historia é un rastro documental, é a historia dun rastro documental que un novelista aproveita, sorprendido, da man do seu editor, que o empurra cara a afondar nunha cuestión que finalmente vai a afectar ao sentido, digamos, filosófico, ao sentido ou á liña que hai difusa ou o valor, digamos, da ficción. Trata sobre a importancia da ficción, o seu papel, o seu sentido, o seu valor. Case que hai detrás unha cuestión filosófica, non? Dende logo, claro,
todo argumento ten que ter elementos dinamizadores ou animadores, e aí están eses elementos, non? Que é o feito da traslatio, que relaciona con Santiago, con outras partes, e a Santiago co premio, como debe de ser. O feito da traslatio é a propia cidade de Santiago como escenario, que tamén queda fusionada, este é o elemento que faltaba, co escenario de Roma, que é onde se vai a topar os fíos deste rastro documental, non? Entón, hai como un binomio ou como un baile de escenarios, Roma-Santiago, Santiago-Roma, non é por facer referencia outra vez ao refrán, pero Roma-Santiago, que producen un efecto tamén como de viaxe. Entón, entre esas 4 cousas, entre estes 4 elementos dinamizadores, estaría a cousa, non? E nada, depois, se algo máis concreto precisades que diga, pois quedo disposto para eso. Di o título, Antonio, vai ser... Os acios tardegos é o título real, sí. Os acios tardegos fai referencia a esas residuas, esas cousas residuais que quedan no tempo e que aparecen máis tarde como se foran uvas maduras e azucradas, unha especie de metáfora coa que tamén xoga o propio códice, que, bueno, non vou dicir quen, pero a persoa de Santiago que o está elaborando emprega eses elementos vexetais con todo o simbolismo que tiñan os códices, como ben sabe Marilar, non? Entón, pois, ten tamén esa parte pode ter tamén esa parte de interese de volver a esa riqueza lingüística, mensaxística dos códices, dos vellos códices, que son os que contrastan. Estamos no século XVI, a principios, a piques de desaparecer o mundo dos códices, que nos trae ao de hoxe a piques de naufragar, digamos, ou de facer vías de agua o mundo do libro tradicional. Esa é a idea, non? Bueno, non sei se expliquei ben, pero... Agora tocalle a María. Hola, bo día. Primeiro, pedirvos disculpas, porque a verdade é que me facía moita ilusión estar ali, pero estou a facer unha estadía en Alemanha e non marcho ata o 23 por a noite, entón pois non me quedo outra que conectarme telemáticamente con vosco, pero estou moi contenta e estou moi agradecida, tamén bastante sorprendida, a verdade, polo premio. Os agradecementos van primeiro, moitas grazas ao Concello de Santiago por organizar o premio e ao xurado por escoller a miña obra. Tamén grazas, Antonio, polas túas palabras. A verdade é que polo que dis teño moita curiosidade por ler tamén a túa obra. Nada, non sei moi ben que dicirvos. Si, é a primeira obra de teatro que escribo. Foi un pouco difícil, foi un proceso que comezou o ano pasado. O primeiro que veu á miña cabeza foi o argumento, pero parecía que lle faltaba algo, non? Foi evolucionando bastante, dándolle bastantes voltas, lendo fragmentos que as miñas amigas e cos meus amigos tamén, que che parece isto e tal, parecía que me faltaba algo, faltábame un lugar, claro. Pensei en moitos espazos onde se podería desenvolver a acción, pero era complicado, ningún acababa de encaixar porque todos os espazos eran bastante alleos a min. E ao final, lembreime dos meus últimos anos que vivín en Compostela, porque eu vivía na praciña do Saxo Tenor, na casa que está xusto ao lado da casa que era de Vidal Bolaño. E realmente foi algo moi significativo para min vivir ali, non só como persoa, como estudante, senón tamén pois como, non sei, escritora ou como podemos chamar a iso. Entón, pensei que, porque na obra hai unha autora que está escribindo unha obra, que a autora podería vivir ali tamén, porque ese espazo concreto de Compostela para min era moi importante e penso que podería ter moito significado. E a verdade é que cando pensei nese lugar, que ao final foi o espazo máis sinxelo, non? As cousas comezaron a encaixar e a obra comezou a ter máis sentido, máis forza incluso.
O título, sí, o título é Como agullas finas cravadas no pescozo, o lema era Sobre os moscardos. A verdade é que poderían ser título e lema indistintamente, penso eu, pero das agullas e o pescozo é unha frase literal da obra, non sei se é un título que pode ser moi rechamante ou non, non sei se me dá moi ben iso de poñerlle títulos ás cousas, pero é significativo da obra, porque o tema das agullas e do pescozo é unha forma de simbolizar a violencia, as pequenas violencias que se dan no día a día, na familia e tamén na sociedade. E tamén a culpa, sobre todo esa culpa que temos, parece que desde que nacemos as mulleres non hai cravada no pescozo, como se fose unha pequena acupuntura que se nos está a facer aí. Non sei que máis dicirvos, estou super agradecida, moi contenta, encantaríame poder vela representada. A verdade é que foi para min unha aprendizaxe poñerme a escribir unha obra de teatro, e este premio penso que o que me dá son máis ganas de seguir aprendendo. Hai moitísimas cousas que descoñezo, que non sei como podería esa obra verse representada. Encantaríame ver o que faría un director ou unha directora con ela. Pois nada, simplemente reivindicar que existan este tipo de premios, non só para darlle a Compostela o espazo que merece e que xa ten na literatura e na cultura, tamén pois o que se crea na nosa lingua. A verdade é que os premios son unha oportunidade moi boa para a xente que comezamos e tamén para moita xente que crea cousas, que crea produtos literarios, artísticos en galego, aínda que por desgraza, ás veces son a nosa única forma de subsistencia, non? Iso non debería ser sempre así, pero xa sabemos que é así. Así que, iso, repito, moitísimas grazas e estou moi feliz. Se tendes calquera pregunta, podes facerma. A verdade é que os dous títulos son sublimes, non? O teu, María, é sutilmente dramático, non? Eso de agullas finas, pero al final estás falando de agullas cravadas no pescozo, e, bueno, e o teu título que... Eso de sublime... Sí. No, sí, no, pero eso sí. Hay que morrer. No, claro que sí, no, pero que realmente son... que fan de unha especie de excitante de atención para levantar o interese por lelas, ¿no? Que do que se trata. E miraremos tamén de a ver se en algún momento somos capaces de representar a túa obra, porque seguro que haberá algunha ou algún que lle interesará pues, levala estreala no teatro principal, no noso teatro. Vale. Sería maravilloso. Sí. Sería maravilloso, verdad. Gracias. Pois, se hai algunha pregunta... Bueno, en primeiro lugar, parabéns a Antonio e a María. A mí me gustaría preguntar, bueno, te falaba antes de Marilar un pouco o que eu comentaba, que poderán ser obras as dúas con un certo toque autobiográfico. No seu caso, bueno, pois, o personaxe, ou igual que o dela, o personaxe presenta moitas similitudes co autor. Ela supoño que, pois, claro, é difícil falar dunha peza que non se leu, pero supoño que algunhas das violencias que ti, María, viviches ao longo da tua vida, pois, están aí nese libro. Non sei se nese sentido, pois, puido haber servido tamén escribir ese libro como un pouco terapia, quizás. E despois a Antonio preguntaría tamén se ten algo de autobiográfico, e despois, claro, que María non lera nada, pero, bueno, no seu caso, sí, gustaría preguntarlle tamén como construiu a historia, porque sempre fía moi fino neses detalles das músicas, ese ambiente, como construiu ese ambiente, que ao final son dous, ¿no? Porque comentaba que a historia transcorría entre Santiago e Roma. Bueno, pois preguntarlle como fiou a historia. María. Grazas pola pregunta. Ten algo de autobiográfico porque supoño que non sería capaz de facer algo que non estivese relacionado coa miña experiencia vital, non? Non tanto no tema das violencias, que sí, porque ao final eu parto da idea de que a sociedade actual, que non é unha idea miña, nin moito menos, de que a sociedade actual está impregnada de pequenas violencias que se nos van cravando nalgúnha parte do noso corpo. O tema da violencia machista non me afectou a min directamente, por sorte, nunca.
dun xeito tan directo. Claro, pequenas violencias creo que case todas as mulleres novas sufrimos día, porque supoño que tampouco podemos despegarnos dese ego cando escribimos, non? Aínda que non é intencionalmente unha autobiografía. O da terapia, é que eu creo que para a terapia pois xa hai profesionais que nos axudan, entón non vexo o acto de escrita como unha terapia, non? Penso que como moito pode ser unha necesidade máis que temos que cubrir como mellor poidamos. En este caso, pois saiu así, escribindo unha obra de teatro, podría ter sido outra cousa así. É a primeira que escribo e realmente sempre escribín poesía, alén da miña colaboración no Nós Diario, como dixo Marilar, case sempre escribín poesía, pero gustoume probar a escribir isto porque penso que a linguaxe teatral é completamente diferente, ademais é un exercicio moitísimo máis complicado porque tens que pensar como iso se pode poñer no escenario, non? Iso é algo que eu lle daba moitísimas voltas e preguntaba a un amigo meu que é actor, que se chama Toni Salgado, ao que lle estou inmensamente agradecida polos seus consellos tamén. Eu dicíalle, eu isto non o vexo, como se pode facer isto? Porque eu non era quen de velo, porque nunca antes me puxera a escribir unha obra de teatro, non? Entón, penso que o que máis a min me achegou escribir esa obra non foi tanto un proceso terapéutico, senón nin sequera de cubrir esa necesidade, foi, como xa dixen, unha aprendizaxe, porque foi complicado, non? Querer poñer, eu estaba moi afeita a poñer as cousas por escrito de outra maneira, non? Poñelas por escrito para que alguén as poida ver fora da túa cabeza, penso que foi moi complicado. Por iso, aprender a facer iso, penso que foi máis importante que saquei de escribir a obra. Bueno, seguindo un pouco a orde da pregunta, no meu caso non, é un texto de mergullamento común, como a tantos na literatura, aínda que ben é certo que os autores, como di a teoría literaria, por outra parte, os autores sempre teñen a obra como unha representación de si mesmos, toda a obra, non? Eso xa é unha... é como case o primeiro punto do código deste traballo, non? Pero, bueno, nada de autobiográfico, senón un texto de mergullamento común, é un texto compartido entre o autor e os lectores, no que dai adiante deixe, pois tamén viceversa. Respecto da segunda parte, que creo que era como se consigue eso, bueno, é un intento, na miña asumida condición de afeccionado á pescuda literaria e máis á práctica da literatura, é un continuo ensaio, é unha búsqueda continua, pois dende esa posición na que estou cómoda, na que prefiro quedar, trátase dunha práctica constante da suxestión. Lóxicamente, os lugares vividos aportan o que se viviron. Roma, pois, foi vivida por min, Santiago coñezoa como teño ademais no corazón, porque eso creo que xa máis dunha vez o manifestei, e volvo a dicilo. Entón, son dous escenarios que, pois, ao primeiro, pois, xa me permitían facer ese esforzo ou ese intento de acadar un vehículo comunicativo suxestionable para que se comprenda como un escenario logrado, ou para que se poida recibir así polo lector, como un escenario ben feito, ou cas menores grallas posibles. Sabemos que estamos no mundo da ficción, pero, claro, hai se que ater a determinadas cousas básicas. Nada, diría eso. Pois nada, se hai algunha cuestión máis, isto é, pois, moitísimas gracias e moitísimos parabéns. Moitas grazas. Publicación, non sei se vichedes algún exemplar dos premios anteriores, Sí, pero, sí. bueno, eu creo que o facemos con moito cariño e
as edicións están moi cuidadas. Sí, a verdade é que é unha maravilla. A primeira vez que me enterei dos premios Selig foi unha gran alegría para min, e tamén sei que para moitos que mo comentaron, que Santiago se poña neste banzo, xa digo, é unha plataforma. Pois nada, moitísimas gracias e nada máis. Feliz Nadal, porque xa non temos máis roldas de prensa daqui ao 24 das miñas competencias, quero dicir. Moitas grazas.